Despois de 2 anos de pandemia, Galicia prepárase para vivir un San Xoán como os de antes. Volven as fogueiras, as ervas e, por suposto, as sardiñas. As prazas de abastos de toda a volta locen xa o produto estrela desta festa en todos os postos de peixe. É o caso, por exemplo, aquí en Cambados, onde moitos clientes xa andaban hoxe á procura das mellores sardiñas. Comprei 1 quilo e 1 quilo. Somos 6 a comer, chéganos ben. Cunhas patatiñas con cachelos e unha ensaladiña comemos como a marqueses. Moi ben, moi ben, moi ben. Moi boa, moi boa. E de precio, que tal? Como lle De precio, bueno, tamén ben. Tamén ben, non está tan cara. A calidade é bastante boa. E o precio tamén bastante asequible, sí. Non é como outros anos que estaba máis cara. Sí, porque a pesar de que estamos na conta atrás pro San Xoán, os prezos non están a subir. Hoxe o kilo andaba polos 5 euros, moi inferior ao habitual a estas alturas. O precio está como calquer día, vamos, hai cantidad e aguantou o precio como sempre, está 5 euros. Porque hubo cantidad y la gente no tiene dinero. Y al no tener dinero no puede ser tan cara, ¿sabes? Bo prezo que ademais ven acompañado este ano dunha calidade insuperable. De calidad buenísima. Fai anos que non está tan boa a sardiña como este ano. Sí, este año está muy buena. De verdad, sí, tiene ya grasa la del motor y la del xeito. Esta sardiña brilla, mira, é plata, é viva do día e vamos, calidad. Así que quen máis e quen menos aproveita para levar, aínda que só sexa unha presiña. Agardan que mañá as vendas vayan a máis, pensando naqueles que prefiren mercala canto máis fresca mellor. Eu penso que a xente a que fai fogueiras sí, pois que espera mañán para collela o que se di viva do día. Está fresquiña, pero claro, para mañán, eu se fago fogueira prefiero levar mañán e non levala hoxe. Al día, la gente está comprando al día. Para ser vísperas se está vendiendo muy poquita, porque hai bastante en la plaza, de verdad que sí. Con todo, non todo o mundo cae na tentación porque San Xoán sí, pero pódese celebrar con outros manxares. Mellor churrasco. Non me van de noite a sardiña, vai mellor de día que a noite. Que de noite vai mal no estómago. Pois con sardiñas ou con churrasco, certo é que a noite máis curta do ano agardas intensa en todos os concellos da nosa contorna. Para que se faga unha idea, só no municipio de Cambados concedéronse 140 permisos para fogueiras en espazo público, sen contar coas que se van facer en espazos privados, unha cifra que se incrementa este ano con respecto ás últimas edicións.